presente, aquí estamos un día más con un nuevo episodio, un nuevo capítulo de esta serie de un mes de ciencia contada en galego, no que a través de esta ferramenta de YouTube, de mi cuenta de Instagram, de lunes a viernes trasladamos audiovisuales, esos archivos que resumen las principales entradas, artículos más vistos, más lidas, más vistos, más lidos, con mayor impacto, mayor número de lecturas, de visitas e, o comentarios que le hemos recibido desde los 7 años que le hemos escribiendo en castellano en mi blog Una bióloga en la cocina, y que sirven hoy día de reivindicativo, día de decir ven alto, sin ciencia no hay futuro, hay que loitar por ese pacto de gobierno, de ese pacto de Estado entre los partidos políticos para loitar por los 2% del Producto Interior Bruto que se sea destinado o derivado cara a investigación científica, a que o I+D más I no sector público se sea un dos motores de economía del país. Qué mejor forma que a través de esta pequeña chaneliña, como un pequeño grado de area, de este sitio tan amador, de trasladar este conocimiento a sociedades para que sea una sociedad con un mayor pensamiento libre, más crítico, con una mayor sabiduría, una mayor cultura, porque la ciencia también es cultura, no nos engañemos, teníamoslo muy en cuenta, porque también sirve como apoyo, como pulo a esa parte de esas bibliotecas públicas galegas, de esas bibliotecas escolares que a lo largo de este mes de noviembre, a pesar de la situación de pandemia, de las circunstancias de crisis sanitaria que nos rodean, están a promover, a difundir, a divulgar a ciencia que se conta, que se escribe, que se lee o que se faz, divulga en galego, con actividades tratando de que sean lo más presenciales posibles, teniendo en cuenta todas las circunstancias que en algunos casos pueden impedir, fomentándolas online, del mismo xeito que otros organismos, otras instituciones, asociaciones o organizaciones. Levaron a cabo as actividades na semana pasada, na Semana da Ciencia 2020, no Día da Ciencia, ou no caso da próxima noite dos investigadores de tanta importancia para coñecer non só esa ciencia que se fai en realidad nos organismos públicos de investigación, nos laboratorios públicos, tamén nos privados, da ciencia cotidiana día a día a que estamos enfrontándonos todos os días, que en moitos casos coñecemos o que está a acontecer, por suposto, a que se pode ensinar dende ben cativo nos centros de ensino para que esa sociedade medre cun maior coñecemento, cunha maior sabeduría, cun maior pensamento libre e crítico, de grandísima importancia, por iso tan importante esta laboura, por iso esta iniciativa, este pequeno grado daría da miña parte, no que hoxe falarei neste terceiro episodio, décimo terceiro ou número 13, capítulo, episodio non apto para persoas con triscadeicofobia. Mergullade logo no Google para saber por que digo de non apto o número 13 ou o número 13º ou 13º capítulo para persoas con triscadeicofobia, que lle dediquei a esa sección do blog que tanto gosto de escrever, que é de historia da ciencia, dentro da subsección de nomes ilustres, que neste caso foi o que dediquei ao que eu considero o pai da bioquímica, o señor Emil Fischer, que foi un químico tan sobresaínte que conseguiu o Premio Nobel de Química en 1902 polo seu grandísimo traballo, non só de coñecemento, senón de síntese de máis de 150 compostos relacionados coas purinas. Daí tedes outra pílula informativa onde falamos das bases púricas, do ADN, do ácido desoxirribonucleico, da adenina maelaguanina, tamén da urea, do ácido úrico e outros compostos destas purinas que permitironlle obter ese Premio Nobel de Química só un ano despois cando lle dedicaron ou lle outorgaron a un dos seus mestres, que foi Van Hoff,
junto con otro grande científico que fue Kekulé, que permitieron ya a Fisher no solo estudiar sintetizar esa cantidad de purinas, sino también estudiar la estructura dos azúcares e levar a cabo o que para muchos estudiantes de química orgánica de primeros de carrera de biología será ben coñecida a proxección de Fisher, que é un xeito de debuxar, por decirlo así, en dúas dimensións a estructura de moitos azúcares, en concreto da glicosa, da fructosa e da manosa, que observou Fisher que seguía ou cumpría coas regras que lle había ensinado o seu mestre Van Hoff, non? E que teñemos aquí un apuntamento do que sería unha proxección de Fisher da molécula da glicosa. Vedes aí como os carbonos que compoñen a glicosa, que son seis, se dispoñen de xeito vertical, e de xeito horizontal os átomos de hidróxeno que compoñen, que son 12, e de oxígeno nos grupos OH ou noutros grupos que son 6 tamén. Aí tedes a proxección de Fisher da glicosa máis sinxela, que logo derivou daí a grande importancia que tivo, porque simplificou moito o estudo destes azúcares, noutras proxeccións tamén ben coñecidas por estes estudantes ou estas persoas, biólogos e químicos orgánicos, que foi a proxección de Haworth, que ven sendo a mesma proxección pero disposta dun xeito máis xeométrico, non? Con unha forma un pouco máis hexagonal. Vedes que teño aquí representado este primeiro carbono con puntiño, e aquí tedes un carbono que está unido a outro carbono, é o mesmo carbono, este carbono de aquí é o mesmo que o carbono de aquí do puntiño, porque grazas a estas proxeccións de Fisher douse conta que estas moléculas de glicosa, de fructosa e a manosa eran verdadeiros sómeros ópticos, é dicir, eran quen de reaccionar coa luz que se atopa polarizada, dando lugar aos enantiómeros ou esos sómeros ópticos, é dicir, a esas formas de glucosa, de glicosa ou L-glicosa, é dicir, a glicosa en forma de estróxida, que sería como a mandereita, e a forma L-glicosa, que sería a levóxira, que sería como a man esquerda. Que, sabemos que podemos superpoñer unha man, a man dereita, sobre a esquerda, pero non podemos dispor unha enriba da outra porque non encaixan. É dicir, é como a imaxe dun espello, nunca nos vai a encaixar directamente senón a superpoñemos unha cara fronte a outra. Pois iso que ocorre con ese tipo de enantiómeros. E son enantiómeros e isómeros ópticos por culpa dese carbono asimétrico, que vedes que é asimétrico porque está unido a outro carbono, a un hidróxeno e a un oxígeno, é dicir, a tres compostos diferentes nos seus enlaces, é dicir, non estaría unido se estivera unido, como no caso dos das graxas, a carbonos e hidróxenos únicamente, non sería un carbono asimétrico, ten que estar unido en máis de un enlace a un composto diferente. Isto é o que lle dá esa propiedade de enantiómero ou disómero óptico, neste caso a molécula da glicosa. Despois decirvos que Fisher, ademais disto, tamén participou na definición xunto con outros científicos do que foi o enlace peptídico, chegou ata sintetizar e descobrir algún dos aminoácidos esenciais, como é o caso da prolina, outro tipo de aminoácido como é a oxiprolina, pero tamén será recordado por moitos estudantes de química orgánica e tamén de bioloxía como un dos pais dos primeiros modelos da enzimoloxía, de como as enzimas catalizan as reaccións, fan que estas ocorran de xeito moito máis rápido, como seu modelo de chave pechadura ou chave fenda, no que explicábase que a enzima sempre vai a interaccionar co seu sustrato se o seu sustrato se encaixa de xeito intenso ou
completamente con la su encima, o igual que ocurre en una chave cuando abrimos una pechadura o en una forma cuando se dispone una fenda. Si no se introduce totalmente, no queda ningún hueco libre, queda a unión perfecta, soldada, no tendrá lugar esa actividad de encima, no tendrá, por tanto, a reacción lugar porque no ocurrirá no tiempo no xeito a xeitar, ¿no? Hoy en día, este modelo de chave pechadura o de chave fenda de Fischer está en desuso porque conócese que en realidad cuando encima interacciona con este ligando, ainda que esa unión se sea completa, existe en un medio una serie de estados de transición no que realmente hay modificaciones en esas uniones que no permiten que sea esa unión tan estreita o tan directa o completa como proponía Fischer, ¿no? Fischer también propuso nombres a otras biomoléculas que mucha gente cree que fueron as culpables ao longo da súa investigación de que tivera un triste final na súa vida despois de todo ese grandísimo e amplio traballo que non só lle valeu ese premio Nobel no 1902 de química, senón que tamén lle dou ese nome de pai da bioquímica por terminar morrendo dun cancro terminal de estómago e tamén pola triste historia persoal porque lle morreu a muller e tamén lle morreron varios dos seus fillos, é dicir, unha triste historia para unha vida realmente apaixonante. Nada, ata aquí o vídeo por hoxe, agardo que gostara desde el, vémonos no seguinte e de calor a todos.